Como ben sabedes, hoxe tivemos unha xuntanza do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego con todos os sindicatos representativos do profesorado galego. Foi unha xuntanza, petición das propias centrais sindicais que querían expresarnos como ven eles a situación do ensino público galego logo das últimas decisións adoptadas de xeito unilateral por parte da Consellería de Educación. Efectivamente, o Bloque Nacionalista Galego comparte coas centrais sindicais o sentir de que a Consellería lexisla pensando nunha reducción drástica do ensino público galego. É especialmente preocupante toda esta campaña de desprestixio do profesorado que está levando adiante, tendo presente que o profesorado é o maior ben que ten neste momento o ensino público, dado que é un recurso humano moi formado, que leva moito tempo traballando, facendo moitas funcións, que moitas veces non lle corresponden, pero tentando sacar adiante os centros de ensino, os programas de novas tecnoloxías, os programas de aprendizaxe de linguas, as bibliotecas escolares. Por lo tanto, diante desta situación, que nos entendemos que efectivamente vai a afectar moi negativamente no vindeiro curso a calidade educativa, xa que nos atoparemos con menos docentes. Os sindicatos nos facían saber que entenden que da orden de 1.000 docentes menos en infantil e primaria e posiblemente un 10% menos das plantillas en secundaria. Isto vai a implicar que o profesorado teña menos tempo para dedicar aos proxectos como Avalar, como os proxectos de aprendizaxe de linguas estranxeiras ou as bibliotecas escolares, atención á diversidade, é dicir, atención a nenos e nenas con necesidades educativas especiais. Diante de toda esta situación, nos presentamos diferentes iniciativas pedindo que a Consellería de Educación replantese a súa línea educativa, a súa política educativa que leva posto en marcha dende fai 2 anos. Esta política educativa é a seguinte: cada verán, é dicir, tanto a final de curso como a inicio de curso, temos medidas que van na línea de recortes do ensino público. Comenzamos no verán de 2009, quero lembraros, con recortes nas escolas oficiais de idiomas. Ese mismo verán se eliminan a gratuidade dos libros de texto por outro sistema que, como coñecedes, é igualmente de gravoso para o horario público, posiblemente máis caro en 4 anos e solamente atende o 40% das familias. Tamén en períodos vacacionais, a Consellería propuso o seu denominado decreto do plurilingüismo, que realmente a súa posta en marcha o que significou foi pois un recorte do ensino do galego nas aulas. E agora, neste verán, o que nos atopamos é un recorte claro no profesorado, é dicir, no número de docentes que van a estar ao servizo de ensino público no vindeiro curso. E isto intentando enmascarar, bueno, pues, como estades vendo, dicindo que, bueno, que a xornada laboral do profesorado soamente de 21 horas, cando sabedes que, bueno, pues, o profesorado ten unha xornada laboral de 37 horas e media e que o que estamos falando é do tempo que adica a presencia nas aulas, non o traballo de preparación das aulas, o traballo dos proxectos nos que están traballando o profesorado, e que efectivamente, se o que buscamos é a calidade educativa, pois o que non podemos facer é rachar acordos que existían asinados nas mesas sectoriais e racharlos soamente dende unha parte, que é a Consellería de Educación. Efectivamente, non vemos ninguna vontade por parte da Consellería de Educación de tratar de millorar o ensino público galego, sino en todo o contrario. Todas as medidas, e eu prometín ao inicio desta rola de prensa que sería máis ou menos breve, si relato todas as medidas que feron cortando a calidade educativa nestes 2 últimos anos, sinceramente non nos chegaría toda a mañá. Porque as medidas adoptadas, dende pechar unitarias, pechar comedores no rural, pechar este ano, por exemplo, unidades de ESO e de bacharelato nos centros das cidades, que son os que máis os necesitan, soamente está encaminhada a reforzar o ensino privado e pechar unidades e servicios no ensino público. Por iso, nos hoxe lle mostramos o noso apoio aos
centrais sindicais entendemos que a defensa que les están facendo é do ensino público e da calidade do ensino público e que además eso revertirá pois fundamentalmente nunha mellor atención aos nenos e as nenas que consideramos que é o que queren as familias galegas.